Marzo é o Día da Clase Obreira Galega e queremos facer unha serie de consideracións sobre esta data. En primeiro lugar, serve para lembrar o asasinato de dous obreiros galegos, Amador e Daniel, en Ferrol, a mans da Policía Española, co gallo das greves obreiras galegas, nomeadamente en Ferrol e Vigo, brutalmente reprimidas polo franquismo. Sinalar que esta data non se limita á memoria antifranquista, senón que expresa a intensa ligazón da loita nacional e a loita de clases no noso país. Isto é así, xa que nestes anos 70, coa agudización da loita de clases, que emerxe con forza o nacionalismo popular galego en todos os ámbitos. Un nacionalismo popular galego que tomará como referencia o marxismo-leninismo aplicando creativamente a teoría revolucionaria á realidade dunha nación asoballada como a nosa, defendendo unha alianza de clases populares pola liberación nacional dirixida pola clase obreira e un partido comunista que exerza o seu papel de vanguarda. Isto supón a ruptura co vello galeguismo idealista e tamén co reformismo españolista, servindo como base para a construción dun potente movemento nacional popular galego que manifestará a súa oposición frontal á farsa da transición. Na actualidade, como comunistas e independentistas galegos, seguimos defendendo a necesidade de que a clase obreira exerza o seu papel dirixente sobre o proceso de liberación nacional, fronte a quen procura a súa subordinación política, que o seu papel fique reducido ás loitas inmediatas ou ocupando un papel secundario no marco das múltiples identidades e movementos sociais. Por último, chamamos a mocidade a tomar consciencia nacional e de clase fronte á brutal alienación promovida pola ideoloxía dominante que lle dá pulo ao individualismo e á desorganización. A loita da clase obreira galega tamén é a loita da mocidade.